O Concello de Ribeira avanza nos proxectos do Plan de Sustentabilidade Turística para non perder os fondos europeos. San Pedro sinala que se traballa contra o reloxo para que todo estea rematado en maio. O goberno local ribeirense aproveitou esta época de Nadal para avanzar en proxectos clave para o municipio. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, apuntou que están a traballar en impulsar iniciativas que forman parte do Plan de Sustentabilidade Turística en destino para poder rematar as obras no prazo indicado. Estamos pisando fortemente o acelerador do que son as licitacións, non poñendo foco especialmente no Plan de Sostenibilidade Turística en destino, que, como sabedes, pois remata a finales de maio. A finales de maio teñen que estar os proxectos rematados, executados e pagados, e, polo tanto, hai moi pouca marxe para poñer en marcha pois todos eses proxectos que todavía quedan por executar. Estamos falando dun plan no que Ribeira pois tiña preto de 2 millóns de euros para executar, e neste momento pois sacamos nas últimas semanas a licitación o que foi o miradoiro de Punta Castro, esa recuperación da antigua fábrica de Salgadura cun miradoiro tamén pois emulando o que era a chegada dos barcos ao secadoiro. Temos tamén o proxecto da recuperación do lavadoiro de Pinisqueira en Aguiño, que son preto de 50.000 euros para poñer en valor pois unha zona maravillosa e un entorno natural. Ademais de impulsar a plataforma Smart Destino Intelixente, concretamente o seu deseño e implantación. A rexedora local puxo tamén o foco no proxecto relativo á senda peonil do río Saíñas. Polos muiños do río Saíñas, que o anterior executivo pois deixou sin executar, deixou sin facer pois todos os trámites, e polo tanto nestes momentos é un proxecto que queda completamente devaluado, que non se vai a poder levar a cabo, a lo menos con estes fondos do Plan de Sostenibilidade Turística en Destino, e polo tanto estamos traballando arreo para poder facer un proxecto alternativo que nos encaixe pois nesos obxectivos que marca o Plan de Sostenibilidade e que poida estar executado no mes de maio. E agardamos pois a principios de ano poder anunciar en que vai a consistir ese proxecto, pero dende logo o noso obxectivo é non perder ningún euro dos que poden ser invertidos no noso Concello de Ribeira. San Pedro afirma que o goberno local tampouco quere levarse novos sustos. Como pois esa notificación que tivemos do Goberno de España reclamando ao Concello de Ribeira 1,5 millón de euros pola mala execución do que foi o plan de comercio, no que se fixo pois obras como foi aquela Rúa Mendiño ou a Praza do Centenario, en a que quedaron sin executar pois un alto porcentaxe de accións pois por unha mala praxis do anterior goberno. Polo tanto, estamos intentando xustificar moi ben cos técnicos o que foron pois esas accións nas que o Goberno de España pedía pois un 60% de xustificación das obras realizadas, o anterior executivo xustificou un 63%. A día de hoxe nos din que só son válidos un 49%. Dende logo non vamos a decaer no esforzo de facer pois cantas visitas, cantas reclamacións, cantas suxestións e cantas xustificacións faga falta para poder chegar a ese mínimo do 60% e non ter que devolver 1,5 millón de euros. Serían, dende logo, un roto tremendo ao que é o orzamento municipal do noso municipio. No referente ao proxecto da senda peonil do río Saíñas, San Pedro apunta que se está a traballar nunha alternativa que teña unha execución rápida para non perder os 160.000 euros da subvención fixada para el. E que este pois en disposición de poder comezarse nos primeiros meses do ano para poder así estar, pois como digo, rematado e pagado a finais do mes de maio, que non é tarefa fácil, pero como digo, non vamos a deixar escapar nin un só euro que estemos en disposición de invertir no Concello de Ribeira.